Diego, en directo Radio Marca. Como viches o partido? Empate a un, moita pelexa, un puntiño. Sí, bueno, sabíamos que veníamos a un campo complicado, creo que tivemos as nosas opcións para ganar, así que por moitos momentos sí, son un equipo que hunde moito o equipo rival, que se mete moito con balón. Bueno, así que puidemos conseguir un empate, que creo que tamén tuvemos as nosas opcións para poder levar os 3 puntos. Bueno, contanos ese recurso, se marcache moitos goles de chilena, contanos un pouco como te deu por aí e relátanos un pouco a xogada, foi un golazo. No, a verdade é que creo que primeiro da miña vida, así, bueno, chilena, xeira, chamalle como queiras, a verdade é que nunca marcara un gol así, contento polo gol, pena empate. Flipaches cando entra, cando hai que celebrarlo, ti non eres un killer, pero foi un gol de crack mundial, Sí, bueno, a verdade é que non o vexo entrar moi ben, porque cando remato quedo de espaldas e non vexo, tardo 2-3 segundos en vela dentro, e non, a verdade que sí, quedei un poquinho sorprendido. Oye, que pasou na segunda parte? Que se acabaron, non sei se as forzas, pero parecía que por momentos o empate valía para os dous. Por que se viu tan pouco caudal ofensivo na segunda parte? A ver, eu creo que sobre todo aí as forzas chega un momento en que fallan para todo o mundo, tanto nós que pasamos máis tempo defendendo do que nos gustaría, como para eles que fan un esforzo moi grande con balón. Creo que aí ao final notouse un pouquinho eso. Acabaches tocado ou somente canso? No, bueno, teño aquí un pouquiño un golpe do partido do outro día contra o Cádiz, a outra semana aí intentando recuperarme, creo que máis que nada fatiga muscular de 2 minutos. Preocupa un pouco esta xera de resultados, é un empate valioso porque é unha cancha realmente moi complicada, o equipo leva tempo sen gañar, remata a primeira volta, non sei que balance faz. Así que é verdade que levamos unha racha negativa de resultados e sabemos que temos un mes moi complicado, con salidas como podía ser esta, como a do fin de semana que ven. Entonces, pois, sabemos que temos que sair adiante desta, pues, eso rematamos a primeira volta en postos de playoff, ou polo menos eso parece, entonces positivo. E como afecta todo isto ahora que chegue a Copa, non? Claro, unha golosina, un caramelo, toda a xente quere estar en Riazor, supongo que os xogadores para moita ilusión, pero o risco de que pode haber un despiste, co que importa que a Liga, ou pesaría o que pode supoñer un bo partido ante un equipazo. Non sei como ves todo o que se aveciña, unha semana complexa tamén. A ver, é un partido que eu creo que a calquer futbolista lle gusta xogar, un equipo grande do panorama nacional, pero ao final sabemos que o importante é a Liga, seguir, recuperar as boas sensacións, volver á boa dinámica, pero, como xe dixo antes, un partido, que a todo o mundo lle gusta xogar, e pues, intentarnos preparar da mellor maneira posible. Sin longo, pero máis de 500 aficionados do D, por eso non se cansan nunca. Sí, a verdade que sobran as palabras xa, sobre todo víamos no viaxe de ida moitísima xente, coa camiseta, bufanda, que sabíamos que iba moita xente que nos iba a acompañar aquí, e darches as gracias porque é algo moi valioso. Como estaba Jeremai, de contento, me imagino, non? De estar aquí na súa casa, coa familia, cos amigos, que así había unha grada Jeremai, non? De toda a xente que foi dos seus, non? Como estaba el? Sí, eu creo que é algo moi especial, xogar aquí por primeira vez na súa vida, creo que entonces dicía que levaba moito tempo sin pisar este estadio, é algo especial e emotivo para el, que os demais os compañeros pois alégranos de que toda a súa familia pode ver en directo. Afectaronlle esos asubíos? A ver, eu creo que ele é o suficientemente profesional como para saber que eso vai pasar nun momento ou noutro, nun campo ou noutro, entonces eu creo que eso ao final é unha anécdota. Vale, moi ben, gracias.